estou aquí acompañada de unha plataforma de axuda urxente a Cuba que a compoñen Jesús, nas Segovias, a Peña Farolán, a Asociación de Vecinos de Caranza, a Asociación de Vecinos Fontelonga, San Valentín de Fene e a Asociación Uruguai Galicia. Bueno, e o Concello de Ferrol que colabora co Teatro Jofre e toda a publicidade que este acto requería. Bueno, simplemente decir que é unha axuda para distintas zonas de Cuba que foron afectados por o huracán Gustavo e que, bueno, verdadeiramente temos unha información exhaustiva de todas as necesidades que estas zonas da illa precisan o máis urgentemente posible para repoñerse deste desastre natural. Indudablemente, o Teatro Jofre vai a ser un precio de 6 euros a entrada, está a disposición nos modos actuais de conquerir unha entrada en taquilla, por teléfono, sabendo que hai 24 horas para retirar esa entrada, e por internet. Por tanto, son as mesmas formas para cualquier outro espectáculo do Jofre. Indudablemente, desde aquí a Concellería facer un chamamento á cidade de Ferrol para que se volque con esta accidentada Cuba. Penso que vai a ser un éxito porque, bueno, a xente que vai intervir é unha xente que vai animarnos a pasar un bom rato, pero a finalidade é esta de socorrer a esta zona de Cuba. Ferrol é un Ferrol solidario, está demostrando día a día. Por lo tanto, é de esperar que o Teatro Jofre esté totalmente repleto para que todo este dinero vaya íntegramente a unha conta bancaria exclusivamente para esta actividade. Por tanto, por a miña parte, dar as gracias a todos os que axudaron e que tiveron esta iniciativa e que ese miércoles pola noite ás 8:30 disfrutemos dun espectáculo que ademais sabemos que ten unha finalidade verdadeiramente importante. Nada máis, aquí teño as persoas, algunhas das persoas que colaboraron para que isto fose posible, son eles os que nos poden detallar máis en que consiste esta actividade. Non sei que Sí, gracias. Bos días a todos. En primeiro lugar, no nome da plataforma, decir que este musical, este concerto é posible pola colaboración do Concello de Ferrol e en particular a Concelleira de Cultura e da Comisión de Cultura de Mercedes. En segundo lugar, tamén por anticipado agradecer a todos os grupos que van a participar en este musical. Este concerto se marca dentro da campaña de axuda urxente a Cuba, que, como dicía Mercedes, trata de expresar a solidaridade despois dos efectos devastadores con Cuba, e sobre todo tendo en conta algunhas características. É dicir, unha campaña desde o punto de vista humanitario, pero tamén tendo en conta a realidade cubana, que a nadie se escapa, que é un país que sigue un bloqueo da potencia que ten ao lado e que lle dificulta precisamente o comercio, encarece os produtos, etc. E tamén un elemento que nos desde a plataforma observamos de sempre, e que o goberno de Cuba e en particular a República Cubana sempre entre calquer, digamos, situación similar en calquer país do mundo sempre estuvo ali, foi sempre o primer país en aportar solidaridade, e por tanto vamos reiterar este chamamento que facía Mercedes a ciudadanía de Ferrolterra a colaborar. Evidentemente, comprando e participando neste festival, vamos a colaborar con este proxecto concreto de rehabilitación, que sabedes que é un proxecto que está valorado en 150.000 euros, que se vai a desenvolver a través de as Sulas Segovias, que ten unha organización ali en Cuba, e na provincia de Pinar do Río, en dous concellos concretos, que é Consolación del Sur e A Palma. E sobre todo o proxecto, está dirigido á rehabilitación de vivendas. En todo caso, reiterar este chamamento a ciudadanía a participar neste festival con dúas direccións. Por unha parte, para expresar a solidaridade nesta campaña con Cuba, e en segundo lugar, para disfrutar, digamos, de un rato
que seguramente nos va a posibilitar este conxunto, estes grupos que van participar. Decir que o festival en concreto empeza ás 8:30, que as entradas están a disposición de todo o mundo, e resaltar un pouco os grupos que van participar en eles. Por exemplo, un grupo Ultracans, que é un grupo de folk rock da Coruña, o grupo Palacanta, que é un grupo de folk, logo está un cantautor cubano, un artista, e logo pues, está un Guardarube, que creo que é de todos conocido, e cerrar o acto o coro da cidade, todos os flores novos. A todos eles, gracias. E por outra parte, tamén temos unha recitadora que é Laura Bandera, que tamén vai participar recitando poemas de poetas cubanos. E eu, por a miña banda, nada máis. Bueno, eu quería remarcar un par de cousiñas que algo xa dixo Galán, pero que ás veces é necesario cubrir algunhas reticencias que a xente mellor por desinformación ten. O sea, as axudas que consigamos a través deste festival, a través da conta corrente que está tamén indicada na propaganda que temos por aí, na Caixa Galicia, para esta axuda, as axudas, digo, están garantidas, o sea, chegarán ao seu destino. Por qué? Porque temos dentro do conxunto da plataforma temos a ONG Axur das Segovianas, que ten presente na illa, que ten, digamos, xa mecanismos de actuación. E por outra banda, ese proxecto que valorou en 153.000 euros está subdividido en 4 actuacións concretas, definidas, totalmente analizadas e valoradas. Aí se vai a concretar todas as cousas. Se conseguimos os 150.000 euros sería unha maravilla. Se conseguimos menos, todo o que se consiga vai a chegar a eses proxectos que están xa predeterminados, analizados, valorados, etc.